Assim, ó. Para, bere, bere, bere. Para, bere, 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 bere. Para, bere, bere, bere. Yo traigo en la boca lo que siempre busca usted. Son Marcial Castro, son o presidente da Asociación Cultural e Deportiva San Xurxo. Son un grupo de xente, de homes e mulleres, que uns encárganse da carroza e as mulleres pois, de confeccionar os traxes das comparsas. Unha actividade que vamos en conxunto co Centro Cultural, é bastante laboriosa, pero bueno, roubándolle horas ás noites e aos fins de semana, pois logramos facer esta actividade, non? Assim, ó. En nombre de toda a parroquia, me gustaría agradecerle toda a súa laboura. Bueno, esperemos que po ano pois, contar con eles e seguir facendo ano tras ano o carnaval, porque é unha actividade que se divirte toda a parroquia e incluso veciños de parroquias alrededores. Essa é a letra mais difícil do mundo, hein? Assim, ó. Para, bere, bere, bere. Para, bere, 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 bere. Para, bere, bere, bere. É Alex Ferrari.
Son Carme Vaqueiro, son miembro da directiva do Carnaval do 2013. Estamos levando a cabo para que todo sala ben, para que siga o Carnaval adiante. Facemos o posible para que a xente se divirta, que o pase ben. Eu a ocupación que teño é de apuntar a xente, cobrarlle e comprar o que sea necesario e axudar en todo o que se poida, a coser, a cortar. Quero agradecer a todos chavales e toda a xente en general, maiores en general, que participa no Carnaval, no desfile de Carnaval, e que siga sempre así. Eu chámame Ferreiro e as raparigas chámame de Ferreirinho. A min chámame para bailar no Carnaval porque teño 80 anos e pensan que non sei, pero xa levo 8 anos e alá outros 8 en Brasil. O Carnaval é boa para a persona que o leva, que fai preparo físico. Nací no ano 33 de 26 de maio. Que facía? Non, aquí non, que aquí naquel tempo non había Carnaval. Había na feira, no Castro, había unha canción que saliu aquí. Mírala, que lindas viene, mírala, que lindas van, la comparsa de Salceda. Mírala, mírala, mírala. Muy bien. No. Yes.
Sestelo, son veciño de aquí de Sanxurxo. Bueno, son un pouco encargado de darlle forma ás esculturas que van na carroza, todo este tema de talla, etc. A primeira vez que me chamaron para facer unha carroza que iba dedicada a Egipto, entonces hubo que facer unha esfinxe de grande, tal, de uns 5 metros de largo. Normalmente solemos ter unha pequena maqueta da peza que se vai a facer, e despois por un sistema de ampliación pois vamos ampliando ao tamaño que nós consideramos que necesitamos. Nas alturas, por exemplo, pois non poden exceder os 4,50 metros co que o camión incluído, etc. Na altura. Despois no largo pois tamén un pouco te estás limitado ao que é a plataforma do camión, non? Despois de darlle unhas cuantas voltas, porque como sempre hai dudas do que vas a levar e tal, pois decidimos ir de un tema relacionado cos planetas, co mundo interplanetario, dos extraterrestres e tal, non? Entonces, pois, lle demos un pouco de forma, pois, con personaxes, con extraterrestres, digamos, famosos, non? Como Superman, ET, mezclando un pouco o mundo do cine, dos debuxos animados de Disney e tal, Stitch, Lilo, todo este tipo de personaxes que se podía incluir na carroza, non? Fans as pezas aparte, un pouco miras o espacio que teis, distribulles según os personaxes que vai a levar, os tamaños que queres facer cada persoaxe, e a partir de aí, pois, nada, fas as pezas por separado, despois montas todo, claro. Mais ou menos un mes antes da data do carnaval, pois se suele empezar a traballar. Veis polas noites, porque a xente, pois, de día ten os seus traballos e tal, entón sueles vir a partir das 9 da noite hasta as 11, un par de horas cada día e tal, non? E logo, bueno, según vai pasando o tempo, se vai intensificando un pouco o traballo, entonces xa tens que vir os sábados, algún domingo pola mañá e tal, non? Depende de como vaya a carroza e o tempo que che leva, pois te tens que sacrificar un pouco máis ou menos, non? Gregor Salto, Buda, Papayo, Mr. Worldwide, dale. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Sube las manos para arriba, dale para abajo, dale para un lado, para el otro lado. Sube las manos para arriba, dale para abajo, dale para un lado, para el otro lado. Sube las manos para arriba, dale para abajo, dale para un lado, para el otro lado. Sube las manos para arriba, dale para abajo, dale para un lado, para el otro lado. A mí que me importa el dinero, a mí que me importa la fama. Aquí lo que importa es salud, familia, el futuro, los niños y las amas. Estos artistas no son hombres, todavía hacen pipi en la cama. Lo que
son actores, porque le encantan el drama. That's why I say, Echa para allá, todo lo malo echa para allá. say it with me. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Say it loud, Echa para allá, todo lo malo echa para allá. say it louder. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Sube las manos para arriba, dale para abajo, dale pa' un lado, para el otro lado. Sube las manos para arriba, dale para abajo, dale pa' un lado, para el otro lado. Sube las manos para arriba, dale para abajo, dale pa' un lado, para el otro lado. Sube las manos para arriba, dale para abajo, dale pa' un lado, para el otro lado. Es la invasión de los latinos, todo el mundo bienvenido. No le gustan que sigan su camino, siempre vestidos de Nivo Casino. Tremenda pinta, always cookie. Graduated even though I play hooky. Negativo a positivo, es la verdad y siempre te lo digo. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Say it with me. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Say it loud, Echa para allá, todo lo malo echa para allá. say it louder. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Sube las manos para arriba, dale para abajo, dale pa' un lado, para el otro lado. Sube las manos para arriba, dale para abajo, dale pa' un lado, para el otro lado. Todo el mundo, arriba, para arriba. Con las manos para arriba, Para arriba, para arriba. a gozar la vida. Para arriba, para arriba. Con las manos para arriba, Para arriba, para arriba. a gozar la vida. Sube la mano para arriba. Con las manos para arriba, Sube la mano para arriba. a gozar la vida. Sube la mano para arriba. Con las manos para arriba, Sube la mano para arriba. a gozar la vida. Sube la mano para arriba. Con las manos para arriba, Son Celia Feijó, vivo aquí en San Jorge, en San Xurxo. Normalmente non son de aquí, pero vivo aquí, integreime moi ben, todo o mundo penso que me quere ben, e bueno, fago polo pueblo máis ou menos o que podo. Eu fun a autora do corte, eu fun quen fixen os patróns, e eu fun quen cortei todas as telas, entonces despois facíamos o seu paquetiño, e no seu paquetiño lle dábamos a cada concursante e eles mesmos se encargaron de confeccionar os traxes. Eu penso que é unha maneira de que a xente se reúna, que é unha actividade de alegría para todo o mundo, principalmente para a juventud, eu penso que mentres que a juventud está metida aquí non está en outros sitios. Entramos en internet para mirar un pouco, máis ou menos, orientarnos, coller unha guía do que podía ser os modelos, e logo despois, pouco a pouco, a base de patróns, e dormindo de noite, soñaba cos modelos, e as levantaba a mañán e puñíame a intentar sacar o patrón. Bueno, hasta aquí o quitei, todo canto vai aí. A elección das telas foi entre min e Carme, fomos as dúas as protagonistas de elegir as telas e todo eso. Non, eso non se, a roupa con moito colorido, telas con moito colorido, sí, pero o resto de momento non hai presupuesto para tanto, porque tampouco non cobramos como para poder ir con plumas, ninguna nada deso. Non, aí son eles que unhas queren a roupa máis corta, ou queren máis larga, outra queren máis escotada ou menos escotada, pero normalmente casi todos tiran por enseñar a perna, casi todos. O tema da camiseta color carne é porque como están días fríos, tamén é claro, se non é seguro que non levarían a camiseta, pero co tempo que está, meten a camiseta color carne para abaixo para que non teñan tanto frío. Chamo Manuel Pérez Farrapeira, son de San Xurxo,
Estou como vicepresidente do Carnaval da comparsa de Sanxurxo. A xente da Nova portanos e apóyanos moito no Carnaval, gustalle a festa, divertirse, pasalo ben, disfrutar un pouco do día do Carnaval e de todo un pouco. Mas ben xunta moita xente nova de todas as parroquias de por aquí, dos alrededores, de Salceda, de Porriño, de Budiño, un pouco de todo. Quando eu te pegar, você vai ficar louca. Vai ficar louca, louquinha dentro da roupa. Quando eu te pegar, vou fazer diferente. Tenho certeza vai pirar a sua mente. A bebida tá subindo, a cabeça enlouquecendo. O clima tá esquentando e só vai dar eu e você. Pra gente então fazer assim, ó. Bara, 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 bere, bere, bere. Bara, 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 bere, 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 bere. Bara, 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 bere, bere, bere. Yo traigo en la boca lo que siempre busca. Señores, somos o grupo Rejeifeiros do Centro Cultural de Sanxurxo. O meu contrincante tuvo mala sorte, pegouse unha hostia contra un Cuba Libre e non pudo chegar a tempo. A ver o que fago eu, a ver. Xuntaronse 13 un día para axudar a alcaldía e quen arribou primeiro foi Marina Cabaleiro. O alcalde de Salceda eche daquela maneira, antes mandou a Pichela e agora a Maquieira. Santi estáche cabreado e non lle falta razón, porque el tamén pelexaba polo bendito sillón. O camión da basura lavadelo no matadeiro, xa se sinten a os cheiros a la naca Obradoiro. Non empichades camiños, tampouco pistas rurales, solo vades ás parroquias nas citas electorales. Ese outro concelleiro, ese que é o máis maduro, antes do meu saneamento que te face o seu muro. A concelleira Tereixa, déixate de caralladas, tuvo un pouco máis os premios, non seas tan agarrada. E a Loli Castiñeira, que é amiga das carreiras, cando foi na San Silvestre colazou hasta Cabreira. As coplas do carnavale non se están nada moi male, que nas tiña que cantar é o de medio rurales. Vamos mandarlle un saúdo ao concelleiro Ratiño, que xo vimos aí dentro disfrutando un pouquiño. Esta é a derradeira, esta acabou a foliada, marchamos para Sanxurxo, que se acabou a festa aquí. E agora eu quero ver todo mundo cantando comigo mais ou menos assim. Menina, vai, com jeito vai, senão um dia aquilo cai. Aquilo se alguém te convidar para tomar banho, empaquetar e um piquenique na Barra da Tijuca, se for cantar um programa no Chuá, menina vai, pero com jeito vai, senão um dia aquilo. Leva baile dentro. Muy bien. Eu sou ferreiro, desde que nasci. Muy bien.
Para, para, para. Ha. Para. Yeah. Só vocês, vai. Para. Caliente. Para. Oye, como dice, así no. Para. Bere.